Aquí podedes ver a famosa pesqueira do río Miño, onde se pescan as lampreas. Mirade a rede onde se pescan. Mirade a paisaxe tan fermosa e diversa do noso río Miño. Nestes intres o río leva bastante auga, pero como xa sabedes, cando pechan as comportas no encoro de Frieira, o río sofre unha baixada espectacular, o cal provoca que morran peixes e os distintos animais que viven neste hábitat da beira do río. Mirade a fermosura dunha pesqueira onde se pescan as tan famosas lampreas.